Moitas foron as novedades vividas nos distintos campos da cultura ao longo do pasado século. De entre elas, as acontecidas no mundo da arquitectura acadaron unha enorme importancia polas profundas transformacións que haberían de supoñer pro noso escenario vital. Co nacemento do século XX foron aparecendo en Europa un conxunto de vangardas culturais que, afastándose das formas tradicionais e conservadoras, pretenderon dar alternativas á actividade intelectual dun mundo en profundo cambio. Foi daquela cando a arquitectura se converteu nunha das máis radicais vangardas culturais. Tivo como un dos seus principais obxectivos tratar de atopar novas formas de expresarse para axeitarse aos novos tempos. Un tempo no que as máquinas van converterse en protagonistas do desenvolvemento dunha nova sociedade, na que a cidade e a arquitectura terán por forza que mudar. Un importante grupo de arquitectos empeñouse nestas primeiras décadas en renovar os seus plantexamentos teóricos e en dar solución ao acuciante problema da vivenda. Exemplo sería a colonia Weissenhof de Stuttgart, realizada a partir de 1927, onde se experimentaron algunhas das contribucións dos grandes mestres da arquitectura moderna como Holz, Mies van der Rohe ou Le Corbusier, que seguen aínda hoxe plenamente vixentes. Ata aquel momento as construcións estiveran sempre determinadas pola existencia duns muros que servían como estrutura para soportar as distintas cargas do edificio, que se convertía así nunha caixa pechada, aberta só polos pequenos vans de portas e ventas. A partir de entón, creadores como Le Corbusier, apoiándose na nova realidade técnica, buscarán un novo sistema de construción rápido e cómodo. Un sistema no que os muros de pedra van ser sustituídos por estruturas lixeiras sobre piares que permitirán unha distribución libre da planta, así como da fachada, que perde a súa cualidade de soporte e que incorpora a fiestra apaisada e corrida, que ademais de proporcionar unha maior iluminación, facilita unha nova relación entre os espacios interiores e o exterior. O resultado podémolo ver, por exemplo, na Vila Saboia, obra do ano 28 de Le Corbusier, onde dominan as formas xeométricas, a luz e os espacios interiores libres en estreita conexión co exterior. Nestas arquitecturas xorde, por outra banda, unha solución constructiva que habería de marcar o noso tempo. Aparecen unhas cubertas planas e transitables que chegan a converterse nunha nova estancia da vivenda, utilizadas ben sexa como terraza ou como xardín. Trátase dunha arquitectura funcionalista nacida para achegarse a unha sociedade máis libre e científica, que procura a ética e a xustiza e que admira a precisión e a beleza dos novos artefactos industriais. Estes arquitectos non se quedaron só no deseño de obras singulares, senón que buscaron sentar as bases dun novo modelo de cidade que permitise realizar as funcións básicas: habitar, traballar, circular e cultivar o espírito, e dese solución aos retos plantexados pola nova sociedade industrial. Para conseguir isto, estableceron uns principios fundamentais. Buscar o desconxestionamento e a especialización das vías urbanas segundo o tipo de tráfico a que son destinadas. Conseguir a resolución dos problemas xerados pola concentración do centro urbán. Deseñar novos tipos edificatorios destinados á residencia, mazás abertas, construcións en altura, liberación dos espacios inferiores elevando a edificación sobre o nivel do chan, caracterizados pola súa innovadora relación co medio. Propoñer a creación de superficies verdes que proporcionasen unhas satisfactorias condicións de vida aos seus habitantes. E por último, illar as zonas industriais. Que pasaba namentres en Galicia? Nas primeiras décadas do século XX non penetraron as aportacións do movemento moderno, manténdose as formas e concepcións da arquitectura tradicional e destacando a puxanza das correntes historicistas e modernistas, sobre todo nas cidades con maior pulo constructivo. Ao principio dos anos 30 comezaron a introducirse no noso país as novas propostas da arquitectura moderna. Pero a Guerra Civil e a dramática posguerra abortaron a chegada das correntes renovadoras da arquitectura, pervivindo os vellos modelos que seguían a abusar de recursos historicistas. Houbo que agardar a ben entrada a segunda metade do século XX para que uns poucos arquitectos tratasen de afondar na realidade do seu tempo e fosen sensibles ás aportacións da arquitectura universal. Trataron asemade de que estas aportacións se interpretasen dende a realidade galega e conectasen coa tradición e historia do país. A súa obra converteuse así na base dunha nova arquitectura que incorporaba ás indagacións teóricas e creativas da cultura universal as ensinanzas dunha rica herdanza arquitectónica. Unha arquitectura que, polo tanto, deberá adaptarse ás características xeográficas, tecnolóxicas, sociais ou culturais do seu medio, tratando de resolver as contradicións existentes entre localismo e universalismo. Despois de todo, a arquitectura, como escribiu Vicente Risco, é un instrumento de acomodo do home na terra. A unión do home coa paisaxe, dixo, consiste fundamentalmente na súa relación co medio, expresándose por medio dunha arquitectura que permite que ao seu través poida deducirse toda unha cultura. Esta nova leitura da tradicional arquitectura anónima revelouna como unha arquitectura austera, rigorosa e coherente, intimamente ligada ás características xeográficas e materiais do contorno. Estes valores tradicionais permitiron a algúns deseñadores galegos fixar algúns dos trazos básicos da renovadora arquitectura. Unha arquitectura que non pretende imitar as características formais da construción tradicional, senón impregnarse da súa racionalidade. Ante todo deberíamos escoitar a voz do lugar, dixo Alexandre de la Sota Nalgúns dos seus fermosos escritos, ao tempo que estudiaba e fotografiaba distintas aldeas ourensáns. A voz dun medio no que ao longo do tempo se ten desenvolvido unha fermosa tradición racional da arquitectura. Trátase de aprender a conseguir que cada obra supoña unha reflexión sobre o seu emprazamento, que capte as cualidades do lugar e que se integre nelas con total liberdade, sen violentalas. É este un admirable principio que ben podería servir como guía para a relación entre calquera arquitectura e o seu medio. Despois de todo, facer arquitectura é, tal e como nos ensina a arquitectura anónima, definir contendores de vida establecendo unha íntima relación entre os seus espacios interiores e a natureza que os rodea. A arquitectura, ao tempo que toma posesión do lugar, tamén debe enriquecelo, adaptándose á súa topografía e ás súas peculiaridades paisaxísticas, como no caso da Facultade de Económicas do campus de Vigo. Trátase de fundir esa arquitectura na natureza desde unha actitude de total respecto. Asumindo este principio, logo cada un dará a súa solución. Unhas veces, como no caso desta vivenda en Oleiros, seguindo a ruta aberta pola tradición popular, coa súa estricta funcionalidade, a súa sobriedade formal e a súa volumetría simple e compacta. Outras, como no caso desta vivenda en Gondomar, recorrendo a sinxelos espacios e volumes que nos levan a unha total abstracción xeométrica. Trataríase sempre dunha arquitectura na que a relación existente entre os espacios interiores e os espacios exteriores se presenta como algo fundamental. Estudiar a arquitectura como resultado da experiencia histórica e das novas aportacións das vangardas pode constituír, polo tanto, un dos posibles piares nos que asentar a actividade creativa e teórica dos actuais arquitectos. Tradicionalmente, as peculiaridades espaciais e lumínicas de cada cultura estiveron esencialmente definidas por un aspecto fundamental do medio, como é o seu clima. Un clima que habería de determinar nas construcións o seu grao de cerramento, as características dos ocos, tamaño, situación, o tipo de iluminación natural dos espacios interiores ou a súa cor. Os grandes cambios tecnolóxicos vividos nas últimas décadas permitiron que os interiores puidesen abrirse ao medio a través de grandes espacios acristalados, usando diversas solucións, como as que podemos observar no Concello de Cangas. Mais, tradicionalmente, as características do marco xeográfico no que se construía resultaron determinantes para a conformación dunha arquitectura específica para cada territorio. Unha de entre elas, os seus materiais, xogaría ao longo do tempo un decisivo papel á hora de delimitar unhas solucións construtivas e unhas formas que nos ofrecen un constante exemplo de coherencia entre a forma construída e os medios utilizados. Esta é outra das leccións que os deseñadores da arquitectura Puideron extraer da precisión e da severidade construtiva desa arquitectura atemporal e austera que os arquitectos anónimos achegaron á nosa cultura. Non se trata, por suposto, de esquecer os evolucionados avances científicos e industriais do mundo da edificación. Trátase de saber achegarse a eles cunha actitude rigorosa, partindo dun profundo coñecemento dos materiais propios, evitando así caer na fascinación por solucións tecnolóxicas moitas veces dificilmente alcanzables. É esa a razón pola que na nosa arquitectura non deberían esquecerse os materiais e a tecnoloxía existentes no país para reconvertelos segundo as nosas necesidades. Trátase de vivir cada material, buscar neles un novo uso, unha nova posibilidade. Galicia contén na súa codia unha enorme riqueza xeolóxica óptimamente explotada pola arquitectura popular. O granito e a lousa exportados polo noso país constitúen o 80% da produción española. Como no caso do Battery Park neoyorquino, arquitectos de todo o mundo utilizan hoxe materiais galegos. Estamos, evidentemente, ante un campo de enorme importancia pro desenvolvemento da nosa industria. Desde esta perspectiva, a reflexión sobre a posible relación e transformación industrial dos distintos materiais por parte dos arquitectos non só posibilitaría o seu lóxico uso, senón que ademais ben podería propiciar un maior rendemento desa riqueza que representa unha base de grande importancia pro potencial económico galego. Para finalizar estas consideracións sobre a presencia en Galicia dunha innovadora arquitectura caracterizada pola súa sobriedade e o seu íntimo diálogo co seu contorno, non deberíamos deixar de facer unha breve reflexión sobre un tema moitas veces debatido. Facer arquitectura non é outra cousa que delimitar por medio da construción uns espacios que dean solución a uns problemas determinados. A edificación debe, por tanto, dar resposta a esas necesidades a través dunha forma que haberá de integrarse nun contexto preciso. Mais, cal deberá ser a relación entre esas funcións e a forma que haberá de contelas? Non se trata, por suposto, de simplificar o problema dos espacios arquitectónicos, reducindo o seu resultado ás exixencias dunhas necesidades funcionais. Lonxe dun único resultado, uns mesmos datos poden dar lugar a moi diversas solucións espaciais e formais. Cada forma é, polo tanto, unha resposta particular á concreción dun espacio arquitectónico, integrada nunhas poéticas persoais que irán máis aló de calquera obxectivo material. Poéticas que, sen deixar de adecuar a forma a un programa e uns espacios concretos, contribuirán a potenciar os valores plásticos dunha cultura. Vivimos nun mundo afogado por absurdos e frívolos protagonismos formais. Mais no traballo do arquitecto, o obxectivo estivo e estará en controlar as formas, evitando que estas controlen a arquitectura. Pero sen esquecer que non hai arquitectura sen poesía, e a poesía, despois de todo, é a arte de compoñer con base nunha esencia, pero tamén con base nunhas formas ligadas a un equilibrio, a unhas proporcións e a uns ritmos. Na forma está tamén a posibilidade de transformar o mundo que nos rodea mediante a nosa capacidade para comunicar a presencia duns espacios arquitectónicos. A alma da arquitectura xorde, pois, da conexión entre tecnoloxía, materiais e un programa que lles dá forma nun medio determinado. Esa é a meta que os arquitectos de calquera país deberían perseguir, reflexionando sobre as máis positivas contribucións que a eles chegan desde unha ou outra parte do mundo. Aprendendo de todos, emocionándose co milagre da xenialidade, pero sen esquecer que a arquitectura non debe abstraerse de quen a vai utilizar, do seu contexto cultural ou paisaxístico. A evolución, o progreso dunha arquitectura, deberá, por tanto, seguir a tradición cultural do país no que se localiza, pero sempre dende unha posición crítica que analice permanentemente a súa mensaxe. Deberá relacionar na súa esencia tres momentos históricos diferenciados, o pasado, o presente e o futuro, a través dunha actitude comprometida coa continuidade dunha clara conexión entre os deseñadores e o seu medio cultural. Trátase, en fin, como fixo Alexandre de la Sota, o gran mestre da arquitectura galega contemporánea, de partir da análise dun medio concreto e do estudio das grandes contribucións teóricas e prácticas da arquitectura. Nese momento, estaremos en condicións de definir unha obra que, enraizada no seu medio xeográfico e cultural, sexa capaz de mirar lucidamente ao futuro.